Vos lembrades isto que vos dicía hai tempo? Non sei se a vos pasa, pero anóxame un pouquiño cando a xente que está dando o videoblog, está falando a cámara, supostamente fai isto. E comeza a falarvos como se nada. Ben, pois outra das cousas que non soporto, xa que se trata YouTube dunha rede social, é que cando comentas algo co que estás de acordo ou co que non estás de acordo ou co que discrepas doutros youtubeiros, estes non se dignen nin sequera a respostar, nin sequera a primeiro o corazonciño ese que significa gústame no YouTube. Dame moita rabia. E ese malestar que sinto cada vez que isto sucede fai que me plantee que é o que está pasando. Que estamos facendo mal os youtubeiros? Porque, ollo, a min tamén me pasa, a veces pásanseme algúns comentarios, e dame moita rabia cando isto sucede. Entón, en que estamos pensando? Porque, cona, eu non coñezo prácticamente a ninguén dos que me siguen en Instagram, pero falo con eles, comento, non sei. O por que pasa isto non o sei, mas é para pensalo. Prégovos en diante que si algunha vez non comento de aquí a que teña 1000 seguidores en YouTube, cousa que vexo moi lonxe todavía, si algunha vez non comento os vosos comentarios, estades no voso dereito de chamarme a atención, de pegarme un toque por calquera das redes sociais que teño. Calquera cousa que vos pareza mal, dicídesma, por favor, porque séntame fatal, séntame moi mal cando alguén non me resposta. Chamádelle cousas de vello, chamádelle palla mental, non sei, chamádelle o que queirades. Uns dirán que son un pureta, outros pensaredes como a min. A min non me senta ben. Non me gusta cando lle comento a alguén no seu, nas súas publicacións e nas súas historias, e non acho nin o gústame o comentario. Que me jode tanto que ata me teño planteado deixar de seguir a algúns youtubeiros dos que sigo só por esa razón. Só pola razón de facerlles unha consulta ou un comentario e non ter ningún me gusta. ¡Ningún! ¡Ningún! Ninguna leída, ninguna atención. E non estou falando de youtubers con millóns de seguidores, precisamente. Pareceme moi importante cuidar os seguidores, porque ao final os seguidores, os que estades aí, sodes os que farán, os que fan, que isto continúe. Polo tanto, considero moi importante cuidarvos a vos. E considero que, inda que non vos coñeza en persoa, como dixo unha amiga, inda que non vos teña a maior parte de vos desvirtualizados, pois considero que é moi importante, que é importante falar con vos como se vos coñecera de toda a vida. En adiante, dende verán que volto para a casa, non dubidedes, se me vedes, pararme e falar conmigo como se fora o voso amigo. Pois nada, mozos, conmigo nunca vos van faltar un gústame nin un comentario, polo menos ata que non dé manexado todo isto. Que pa iso ainda falta. Veña, non vos dou máis a brasa. Apertas.